Ola familias, que tal estades? Espero que moi ben. Hoxe quero contarvos un dos meus contos favoritos. Titúlase Matrioska. As matrioscas son unhas bonecas de madeira que son típicas de Rusia e están decoradas con cores moi alegres, como podedes ver aquí no libro. A palabra matrioska ten que ver coas nais, coa súa generosidade, coa súa alegría, coa súa sabedoría tamén. E como este domingo é o día da nai, pois imos celebralo contando este conto. Érase unha vez, hai moitos anos, un home chamado Sergei que vivía en Rusia. Sergei era un artesán, traballaba coa madeira e facía un montón de ferramentas, de instrumentos musicais, mobles, xoguetes, moitísimas cousas coa madeira. O pai de Sergei fora artesán e tamén o seu avó e o seu bisavó, todos os seus antergos. Todos os domingos pola mañá, Sergei iba camiñando ata o bosque para buscar a madeira coa que ia traballar. Era un home moi sabio e sabía perfectamente cal era a mellor madeira según quixera facer un moble, un instrumento musical, un xoguete, etc. Pois ben, isto, que era unha mañá dun inverno moi frío e xeado, e o bosque estaba coberto de neve, pero Sergei foi igualmente a buscar a madeira que precisaba. Non atopaba nada, todos os trozos que atopaba estaban podres e únicamente servían para queimar na chimenea. Pero non pasou nada e seguiu buscando ata que de súpeto atopou un montón de neve do que asomaba unha rama dunha madeira que el non vira nunca antes. Entón empezou a escarbar coas mans e conseguiu sacarna de aí. Era un tronco dunha madeira belísima, preciosa. Cargouno ao lombo e levouna para casa. E mentras ia camiñando, pensaba que podería facer con ela. Tiña que ser algo moi especial, porque esa madeira era maravillosa, de verdade. Así que non se lle ocurría nada que merecese tanto a pena. Chegou a casa e durante 2 días enteiros pensou. Non daba comido, non dormía tampouco. Finalmente caeu agotado a dormir e soñou que facía unha muñeca de madeira preciosa, maravillosa, como nunca se vira antes. Así que despertou e empezou a traballar inmediatamente. Empezou a talar a madeira ata que conseguiu fabricar a mellor e máis maravillosa boneca que fixera nunca. Fixadevos que bonita era. Gustoulle tanto que decidiu non vendela e quedar con ela. E así, pois fallalle compañía. Incluso puxolle nome, chamouna Matrioska. E falaba con ela e dicíalle: "Bos días, Matrioska, boas noites, Matrioska". Ata que un día a boneca contestou e díxolle: "Bos días, Sergei". Sergei quedou asombrado. Non sabía se soñara, se toleaba, pero non, a boneca falaba, de verdade. E a partir de entón, os dous viviron xuntos moi felices, falando, charlando e rindo xuntos. Pasaron así moitas semanas, e un día Matrioska despertou moi triste. E dixolle Sergei: "Que te pasa, Matrioska?" E contestoulle ela: "É que me gustaría ter unha filla." Pero eso non pode ser", contestou Sergei. Tería que cortarte e sacarte madeira de dentro para poder facela, e eche doer moitísimo. "Non me importa", contestou Matrioska. "Bueno, pois tentareino", dixolle Sergei. Así que Sergei cortou a Matrioska pola metade e abriuna para sacar a madeira coa que fixo unha boneca máis pequerrecha. A boneca nova chamouna Trioska. E así tiñamos a Trioska e a Matrioska. Os tres vivían moi felices e Sergei todos os días a saudaba. "Bos días, Matrioska, bos días, Trioska". E elas contestaban a vez: "Bos días, Sergei". E pasaron moitos días. E entón, unha mañá, Trioska díxolle a Sergei: "Ai, gustaríame tanto ter unha filla". E díxolle Sergei: "De acordo, farei contigo igual que coa túa nai". Cortouna pola metade, sacou un anaco de madeira e fixo unha boneca máis pequerrecha. Así. E chamouna Oska. Matrioska, Trioska e Oska. Todas as mañás se saudaban: "Bos días, Matrioska, bos días, Trioska, bos días, Oska". E elas contestabanlle: "Bos días, Sergei". Eran moi felices os 4. Pero chegou outro día en que a pequena Oska díxolle a Sergei que tamén quería ser nai.
E díxolle Sergei: "De acordo, está ben. Abrirei e sacarei a madeira que tes dentro." Fixo unha nova boneca, pero xa era tan pequerrecha que deuse de conta de que sería a derradeira, que xa non habería ningunha máis despois dista. E tivo unha idea. Fixo un neno, pintoulle uns bigotes e chamouno K. Dixo: "Serás un neno e de ti non será xa ningunha filla." Non pasou nada. Os 5 viviron felices moitos anos. Un día, pola mañá, o bo de Sergei, que xa era moi ancián, non despertou. As 4 bonecas desapareceron e nunca as volveron a ver. Tal vez este nun museo, ou nunha librería, unha xoguetería. Prestade moita atención. Se as vedes e conseguides que vos falen, son as bonecas orixinais, as primeiras matrioscas. E patatín patatón, este conto rematou. Espero que vos gustara e que o domingo non esquezades de darlle moitos bicos a vosa nai. Ata pronto, amigos.